Pois eso será hoxe, nuns minutiños. Mañá, sábado, entroido tradicional dos Xenerais da Ulla chegará a unha trintena de lugares. Concellos, Xunta e Deputacións colaboran este ano para pôr en valor esta festa do século XIX, recuperar o patrimonio etnográfico e cultural da zona e favorecer o intercambio interxeracional entre veciños e visitantes. Nós, como visitantes, precisamente, infiltrámonos nos últimos ensaios. Que dis que vas matar ti? Que dis que vas matar ti? Cara de porco espiño. Andar cun boli no bolsillo e logo ir a ver o que é o que che pode rimar. E despois, ao que che parece que tal, pois monta a canción. Fixos unha rescollida entre a xente da parroquia, as mellores voces, todo xente nova. Sí, o moro que se queira. Ensaian para que luza todo un mes de entroido nesta parroquia San Pedro de Vilanova, en Vedra, como nas do resto dos concellos irmandados este ano para revitalizar o entroido tradicional rural da Ulla. A estrada Silleda Vila de Cruces Boqueixón, Teo Touro e Santiago. O entroido da comarca natural da Ulla data do século XIX. O abraio colectivo logo da loita contra a invasión francesa, a Revolución de 1846 e as guerras carlistas deu manifestacións burlescas da vila e reverteron nestas mascaradas carnavalescas. Os atranques ou altos enfrontan dialécticamente parellas, facendo sátira de asuntos persoais, políticos ou locais. Mentres ti lle deras o palique, callo se podería descansar. Démosle paso ao siguiente. ¡Viva el entroido! ¡Viva la gente, su mayor aprecio! ¡Viva! Xenerais e correos da Cabalo, abandeirado, rei e raíña percorren as parroquias dando vivas a veciños e visitantes, xunto cos coros de mozos e de vellos. Está a xente a recibirnos aos camiños e pasamos moi ben. E máis invítanos a viño. Había uns atranques moi bonitos. E recordo iso de nena, bueno, xa non mamaba, pero... Os Xenerais do Ulla percorrerán dúcias de parroquias de 8 municipios dende o 30 de xaneiro ata o 28 de febreiro, recuperando o seu entroido máis tradicional. O carnaval deste ano